xa podemos decir con satisfacción que triunfamos na vida, non? 20 anos fai que nos fomos para as Américas para procurar unha vida fora mellor, traballando de mozo, traballando na plantación de tabaco, mandándolle remesas de cartos á miña familia, e agora, por fin, xa dono dunha plantación, podo volver como un auténtico indiano a Ribadeo. O malo é que, despois de tantos anos, non sei se coñecerei nin a miña familia. Preguntarille a esta señora: señora, ando buscando a casa de miña mai, unha señora moi feitiña e moi traballadora, que se chama Amelia, aínda que eu lle chamaba sempre Ameliña. Carallo, meu fillo! Querido! Ai, Pepín, ai, Maruxa, estou reventada. Estou reventada, levo todo o día na horta. Eu tamén che viño a rozar as terras todo o día, eh? Queixaredes vos vosotros, que eu que levo levantada dende as 6 da mañá, non vedes que hoxe é o día da festa, e teño o comedor cheo de señoritos. De que señoritos? Pero que señoritos? Pois os señoritos, que pero les van ser? Pero se os señoritos andan todo o día de festa, ten deño un chocorpo moi folgado. E nos, eu e a Maruxa temos ten moita fame. Danos algo de cenar. Danos, anda, un pouquinho. Esperad un pouco, por favor. Bueno, pois nada, eu vou poñerme a ler o periódico a fumar un puro e a ver se non me mareo coa dirade que teño da fame que teño. Ai, Pepiño, ten cuidado que non comixe nada, Pepiño, por Dios. Bueno, que lle vamos a facer? Vou a fumar un puro porque vexo que vai falar. Avó, contame como eras Ribadeo cando tú viviches ali. É un lugar precioso, é como o arco da vella cheo de cores. Está o verde dos seus prados que se inunda de margaridas cando ven a primavera. Está o azul do mar que cando é verán e loce o sol é un azul celeste precioso. Pero ese mismo mar cando ven o inverno faise gris e fero. E todos os días entra e sae pase miña mente da súa ría. Mira, contáronme uns amigos que están en Buenos Aires que van construir un edificio en Ribadeo precioso que vai ser a síntese de todas as cores do arco da vella. Un edificio que vai ter un torreón ilustre que hasta vai ter esculturas como as de París. Mira, cando señas mozo, has de ir visitar Ribadeo e xe verás que terra máis bonita, xe verás que torre máis preciosa, has quedar engaiolado e quererás quedar ali para sempre. Pois sí, Elayo, eu penso que tivemos moita sorte en contactar con David, porque coa súa influencia estou convencido de que levaremos a bo porto os nosos negocios de tabaco. Usted tranquilo, don Antonio, que están todos os papeles en regla e todo preparado para que todo salga á perfección. Ti, David, pensas que isto pode ir ben, sí? Por suposto, don Antonio. Pense que a calidade dos seus habanos que teñen ali de Florida, aquí en Galicia vamos a triunfar. Ademais, xusto chegamos unha data moi boa, que o brao, son festas e vamos a disfrutar moito nestes días. Pois a ver se vos gustan estes novos ritmos que trouxen de Cuba. A verdade é que me recorda algunha canción que xa escoitamos nalgúnha festa. Non si, meu amor? Claro, o verán pasado en Ribadeo, no mes de xullo, xa escoitamos estes ritmos. O primeiro, os pasos resistíanseno, pero despois, unha vez que collemos o ritmo, bailamos de maravilla. Non te acordas? Roberto, meu amigo, canto tempo sin verte. Logo hai un ano que non nos vemos. Que foi, home, que foi? Pois foi nena. Como que nena? Sí, que tive unha pícara. Tive unha nena, Eu sin saber nada. As me enseñar ahora mismo, vamos a lo. Oi, che levará a festa este ano, eh? Home, claro. Terás un bon traxe. Home, ela vais lucir moi ben. Bueno, pois vamos a lo, veña, vamos.